aquela que non vivira a guerra civil, que escoitara aos seus pais, aos seus familiares, aos amigos xa maduros falaren do que fora aquela, pero que non o vivira. Esa xente moza xa a comezo dos 60 volveu a organizar, volver a organizar políticamente a este país en grupos democráticos antifascistas na clandestinidade. Algúns dos que estamos aquí fomos desa xente, e moito antes de que houvese Parlamento en Galiza, moito antes de que houvese Estatuto, moito antes de que houvese Autonomía, este vamos a combater coas liberdades exercendo a liberdade frente ao fascismo, costase o que costase, porque a liberdade convístase, non a regalan. E iso que lles mete medo a estes, saben que non teñen razón, saben que son ignorantes, saben que son déspotas, saben que están fora da historia, saben que a xente o sabe, e temen que a xente perda definitivamente o medo a votar como ten que votar, como cidadãos libres e non como servos da greba de hai 1200 anos. Bueno, e agora que xa liberei a adrenalina, alguén, un home, un veciño, dixo meu nome, pero agora non me lembro, cando estábamos arriba e saíamos de tomar un café, e non vou mirar o reloj, non me quero enrollar, que ten que falar hoxe o Xavier Simón, non é? Eu veño de telonero. Dixome: señor Beiras, aquel zapato, aquel zapato sí que fixo efecto e había que repetir. Ainda conservo ese par de zapatos. Ainda por casualidade esta mañan que tiven que poñer un zapato rapidamente para ser da casa un recado, collín eses porque son de trabilla, non teñen a maior. Por eso puden sacar rapidamente no parlamento. Se chegou a ter un zapato como a maior, se empezara a desatar, non había maneira. Pero tiña o de trabilla, fixen así e saiu o zapato rapidamente. Pois queríamos contar que cando ocurriu aquelo, que o que fixen, e isto dedico yo ao director da Peneira, que está ali e que, polo tanto, como é xornalista, sabe perfectamente de que vai o asunto, e o único que fixen foi aplicar aquilo que escoitábamos todos os días decir e que leíamos nos periódicos decir e escribir, que era aquilo que unha imaxe vale máis que mil palabras. Eu levaba xa anos, meses, falando, razonando, argumentando, non valía para nada. Era como con unha parede de frontón, con unha parede de basalto. Aqueles túzaros non querían escoitar e por riba decían que eu me puña desmelenado. Bueno, hoxe podo poñerme menos desmelenado porque teño o pelo máis corto, senón tamén me desmelenaría un pouco. Bueno, pois, os poucos días recibín, nos días seguintes, recibín na casa até media dúcia de pares de zocos e de zocas. Eran casallos que me mandaban, pois, zapateiros, zoqueiros, artesáns, e mandábamos con unha notiña que poñía: señor Beiras, aí llevan estas zocas que son de pau para que a próxima vez pete con eles como os de pau petan moi fora. Pois era o que había que utilizarse cadra para o alcalde. O que pasa é que, como somos pacíficos, preferimos que os zocos que lleguen na cabeza sexan os votos de todos os cidadáns do Concello de Arbo. E os zocos máis eficaz, e os zocos máis eficaz. E iso sí que será democracia. Cando se di, hai forzas políticas por aí adiante que se teñen presentando moitas veces as eleccións dicindo que había que abrir os concellos. Claro que hai que abrirlos, pero abrir os concellos é iso. Que significa? Vou dicir en dous minutos. Veredes, falamos moito de democracia, escoitamos moito falar de democracia, escoitamos moito decir que vivimos nunha democracia. Hai tantos anos que vivimos nunha democracia que ás veces incluso esquecemos que vivimos nunha democracia.
E ás veces esquecemos como hai que actuar cando se vive en democracia e se teñen libertades. É dicir, a exercelas, insisto e reitero. Pero a democracia non consiste simplemente en que cada 4 anos haxe eleccións municipais, ou cada 4 anos haxe eleccións ao Parlamento de Galicia, ou cada 4 anos haxe eleccións ás Cortes, ou cada non sei que anos haxe eleccións ao Parlamento Europeo, que sí que é un parlamentiño de cartón, polo de agora. Porque ali que manda a Comisión, e ven que nos mañan no longo Galicia de hai 25 anos, dende que entrou. Na pesca, no agro, nas cotas lácteas, e así sucesivamente. Bueno, a democracia exércese de dúas maneiras. Unha é o que se chama democracia representativa, elixindo os cidadáns, que son os que teñen o poder político, representantes, que son fideicomisarios. Cando os cidadáns votan aquela que elixen, ten unha responsabilidade, que é un contrato no que ten que comprometerse a facer o que ofreceu facer os cidadáns e para o que os cidadáns o votaron. E os cidadáns teñen o dereito de votarlo a cantazo se non cumple. E incluso deberían ter dereito a votar o cantazo antes de que pasen os 4 anos, porque para eso está a outra democracia, a democracia participativa, que a xente participe, e que non participe só cando hai unha campaña electoral, que participe ao longo do tempo. Pero para eso ten que haber formas de participación. Galiza, especialmente o rural, con vilas pequenas de cabeceira, ou mesmo ás veces moitos concellos que nin siquiera teñen unha vila de cabeceira importante, está organizada en parroquias. Aí da outra banda do Miño, na beira da Ló, na beira sur, que din que Portugal, perdonade, digo que din que Portugal porque me estou lembrando unha estampa de Castelao, unha estampa de Castelao famoso, que se pon o pé á beira do Miño e vese a un vello e a un picariño, e o picariño pregunta yo o vello, dille o vello, e din que, e logo os da banda da lá son máis estranxeiros que os de Madrid. E Castelao puña, non se sabe o que lle contestou o vello. Eu sí que o sei, naturalmente, que eran moitísimo menos forasteiros que os de Madrid. Pois ben, esta da banda da lá hai freguesías, as parroquias, e cando hai eleccións municipais, que chaman eles autárquicas, ao mesmo tempo que os cidadáns elixen representantes na Cámara Municipal o Concello, como pides elixir aquí no mes de maio, elixen tamén representantes nas xuntas parroquiais. E o Estatuto de Galicia establece que tería o Parlamento que recoñecer a personalidade xurídica as parroquias e organizalas para que funcionasen. Como gobernou maioritariamente quen gobernou durante os 25 anos que van de autonomía, con 2 anos de excepción, e o que levamos agora de perto de 2 anos do goberno BNG-PSOE ou PSOE-BNG, a maioría PP non quixe reconhecer as parroquias, como non quixe organizar as comarcas, porque pedirían o poder caciquil. Pero o BNG onde goberna organiza as parroquias e dalles aos veciños a oportunidade de organizar as parroquias. Dou vos un exemplo só, acabo de estar en poucas semanas, Boiro,